temas non asumidos e non ser honesta no análisis. Tamén lle dixen a directora xeral de producción agropecuaria que cando compara ca crise demográfica xeral está faltando a verdade, está falseando os datos. Mire, é moi grave a crise demográfica deste país. Descenderon os habitantes deste país 17.000 no último ano. Foi o peor ano, disque, dos últimos 20 anos. 17.000. A pesar de iso, significa un descenso do 0,6%. O descenso da poboación agraria en 6 anos foi do 10% a 1,65%. Duplica, casi triplica, o ritmo demográfico deste país. Por lo tanto, non se debe simplemente a unha traslación mecánica do que pasa ca demografía neste país, que xa é moi grave e xa é culpa da falta de expectativas que hai neste país tamén. E, ademais, a outra mentira, que non é comparable con outros países de Europa e de Norteamérica, señora consellera, non é certo. Xa lle digo os datos á directora xeral de producción agropecuaria, non é certo, non ten parangón, señora consellera. Hai un 50% de descenso da poboación de titulares de explotacións agrarias de menos de 40 anos, o 50% en 6 anos, señora conselleira. Temos o 60% da poboación agraria con máis de 60 anos. En 5 anos, previsiblemente, se van a xubilar moitos dese 60%, que significan casi 50.000 titulares de explotación, señora conselleira. Isto non é unha broma, señora conselleira. Non é unha broma. Vostede, se non admite o problema, é imposible solucionalo. Como me vai a comparar a evolución demográfica de Galicia que a evolución da poboación agraria? Non ten comparación. O 50% de agricultores de menos de 40 anos desapareceron en 6 anos, señora conselleira. E vostedes non admiten... Moitas grazas, señor Sánchez. Moitas grazas.